Esta fin de semana celebrarase a terceira edición da carreira popular entre Pazos e Carballos de Taboada. Será o sábado 20 de setembro a partir das 6:45 da tarde, momento no que arrancará a prova absoluta. A Asociación Cultural O Carballo impulsa esta iniciativa coa colaboración do Concello e outras institucións e empresas da zona. A edición do pasado ano fora todo un éxito de participación e organización, axudada tamén polo bo tempo, o que case converte nunha obriga a levar adiante unha nova carreira. Non quedaba máis remedio que repetir, aínda que é algo que dá bastante traballo, pero bueno, é bastante gratificante ao final. Esta mañá había unhas 250 persoas inscritas na prova, pero o prazo péchase mañá mércores ás 12 da noite e os impulsores da prova agardan que aumenten os atletas. Haberá categorías infantis, de adultos e absoluta e moitos premios, tamén para o corredor máis novo e para o máis vello. O lema desta prova reflicte o seu múltiple obxectivo, deportivo, cultural e de promoción do municipio. E precisamente isto motiva unha pequena modificación do percorrido. O circuito cambiámolo un pouco respecto ao ano pasado, un pouco tamén para que a xente que se acerca a Taboada, que vexa outros sitios, as cousas boas de Taboada. Fixemos un percorrido un pouquinho máis largo, un quilómetro máis largo que o do ano pasado, dá varias voltas pola propia vila e despois, en vez de ir cara a Medela como o ano pasado, vamos ir cara a San Pedro, pasando por diante do Pazo de San Pedro, a Igrexa de San Pedro, e despois vimos hacia Taboada de novo, hacia a vila, por medio de varias carballeiras e varios soutos. Un percorrido de terra moi bonito, cerca da Fonte dos Mouros. O chamativo cartel que anuncia a carreira popular de Taboada foi deseñado por Andrea da Fonte, de 11 anos, e conseguiuse a través dun concurso escolar de debuxo para este fin. Nel reflíctese a información básica e tamén un cambio de horario en relación á pasada edición. O ano pasado era o domingo pola mañá. As carreiras cando se fan en sábado normalmente tendense a facer pola tarde porque pola mañá hai moita xente que traballa. Cada vez hai máis carreiras, o calendario está cada vez máis apretado. Tratamos de buscar unha data na que non houbera moitas carreiras, polo menos cerca. Ademais, tiña que ser, o ano pasado foi en outubro, este ano tiña que ser un pouco antes, porque conseguimos incluíla dentro do terceiro circuito popular de carreiras da Ribeira Sacra. Unha das condicións é que eles cerran a temporada a finales de setembro, entón era fecha tope, non podíamos irnos máis alá desta data. A afección ás carreiras é crecente, polo que os que non o sabían ou ainda o dubidan. E para inscribirse poden facelo ata o mércores 17, ás 12 da noite. O sitio normal para facelo é a través da páxina web de Championship Norte. E senón, tamén poden facelo a través da páxina web da Asociación Cultural O Carballo, ou senón tamén hai un teléfono de contacto onde nos poden deixar os datos e nos mesmos os inscribimos. Invitar a todo mundo a que veña, que se acerque a Taboada a facer esta carreira, ou polo menos a vela, a xente que non é tan aficionada ás carreiras, e que ao final teremos uns pinchos con produtos da zona para degustar de forma gratuita entre todos os participantes.